dúas zonas. Así pois, as leonesas reaccionaron, foron adquirindo unha renta que manterían ata o final, cunha parella Salgado Diop que a defensa ferrolá non podía deter. Unha tripla de Raquel Asensio sobre a bocina certificaba unha derrota por 10, que deixa o cadro de Nacho Pita cun balance negativo de un partido gañado e dous perdidos. Player con 22 puntos e Sánchez con 21 de valoración foron as máis destacadas no bando local. Derrota, a fin de contas, para un universitario o que faltoulle un punto máis nos intres finais para disputarlle a victoria a un bo rival. A vindeira xornada, o sábado, dende as 7 da tarde, o universitario xogará ante o Aros León a domicilio, que tamén ten o mesmo balance, co obxectivo de estrearse fora da casa. Pasamos ao fútbol sala para falar do Valdetires Ferrol, que enfrontábase o Tecuni Bilbo este fin de semana no pabellón do Ensanche, nun duelo entre os dous equipos máis en forma deste grupo. Finalmente, o triunfo caeu do lado das vascas, que gañaron 2-5, tras unha mellor recta final de partido, que o equipo de Chebouza acusou o cansancio acumulado nos minutos anteriores. O Valdetires sigue arriba e intentará de novo buscar o triunfo na vindeira xornada. O pabillón do Ensanche acolleu o sábado pola tarde o partido máis destacado do grupo primeiro da división de prata do fútbol sala feminino. O Valdetires Ferrol recibía o Tecuni Bilbo nun duelo entre os dous primeiros da clasificación que contaban os seus partidos por victorias. Finalmente foron as vascas as que venceron por 2-5 nun choque igualado que decidiuse no segundo período. As lesións e os motivos laborais deixaron curto de efectivos a un Valdetires que, pese a iso, afrontou o choque con ambición. Os primeiros minutos mostraron a igualdade existente entre os contendentes. Calquera podería estrear o marcador, e ese calquera foi o Bilbo no minuto 9. Non houbo que agardar máis de 4 minutos para que o Valdetires establecese de novo a igualada merced un tanto de Sheila. Con un xogo moi parello e todo por decidir, chegouse o tempo de lecer. E as cousas principiaron moi ben para o Valdetires nos segundos 20 minutos, xa que un gol de Eri, ao pouco de comezar, deu a primeira vantaxe ás xogadoras de Chebouza. Foi o momento clave do partido. Nos seguintes 4 minutos, as vascas adiantaron liñas buscando o empate e as ferrolás puideron marcar un terceiro gol case definitivo. Sen embargo, perdoaron, e o que chegou foi o segundo do Bilbo. Case sen poder asimilalo, o terceiro. Foi un mazazo para o Valdetires, que ademais xa notaba o cansancio nas pernas provocado polos poucos relevos disponibles e as molestias que arrastaba algunha xogadora. Iso foi aproveitado polas visitantes para sentenciar o choque con dúas accións consecutivas que subiron o luminoso o 2-5 final, que non indica a igualdade existente nas tres cuartas partes do partido. O Valdetires queda segundo na táboa con 9 puntos, 3 por detrás do seu derradeiro rival, que lidera en solitario. A vindeira xornada toca viaxe ata Rioxa, para pelear polos 3 puntos fronte ao Camino Cienta. Non será, eso sí, ata o 6 de novembro. O plantel de Chebouza tentará reencontrarse coa senda da victoria e desta forma seguir instalado nas posicións de honra desta división de prata. E agora repasamos outras novas que nos deixa o fin de semana en Ferrol no noso habitual apartado de breves, onde tocaremos o balonmán, a hípica e a natación. Tivo de todo partido disputado o sábado a tarde no pabillón do Tirso, entre Tirso Mosteiro de Poio e Camariñas. De todo menos público, alo menos nunha parte do mesmo. Unha tangana rematou coa presenza dun afeccionado na pista e a parella arbitral, nin corta nin perezosa, mandou o desaloxo dos afeccionados. A recta final do choque xogouse a porta cerrada. Foron 60 minutos de xogo moi intensos, con expulsións incluídas, algo habitual nos Tirso Camariñas. Pero máis importante é que o triunfo quedou en Ferrol, tras vencer os tirsistas por 31-25, cunha gran primeira metade. Incidentes aparte, a victoria é a segunda dos ferroláns esta campaña, que
máis un empate os deixa con 5 puntos no quinto posto de 8 equipos. A vindeira xornada viaxarán a Lalín para enfrontarse ao Deza, que é o colista da clasificación. Este fin de semana celebrouse nas instalacións de Casas Novas en Arteixo a final do trofeo Caixa Galicia de Hípica. Participantes de toda España tomaron parte neste importante trofeo e tamén representación local, que ademais acadou resultados positivos. É o caso de Belén Rodríguez, do clube hípico Los Gavilanes, que montando a Donald de Bellucci fíxose co triunfo na categoría de Pony B. A Amazona fixe un gran percorrido sábado e o domingo mantivo o tipo para facerse coa victoria final. A piques estivo de facelo tamén o seu compañeiro no clube de Covas, Junior Rivas, a lomos de Futurama, na categoría de Ponis C. Comezou moi ben na primeira xornada, pero na segunda fixe un derribo que mandou no o segundo posto final. Xinetes e Amazonas de Ferrol e Ferrolterra, nun torneo con máis de 200 participantes, que demostra que a canteira local goza de boa saúde e está a facer as cousas ben. Este fin de semana tamén tivo lugar a primeira xornada da Liga Galega Infantil de Natación na piscina da Gándara, en Narón. Alí participaron os equipos da comarca, que repartíronse os triunfos nas diferentes modalidades. O equipo anfitrión, o Náutico de Narón, impúxose en 3 probas, igual que o Natación Ferrol e Linco, mentres que o Marina Ferrol subiu o primeiro posto en 2. Brandan Mier en 2 ocasións e Paula Nebril venceron para o Ferrol e Linco. Raquel Fernández, tamén cun doblete, e Marina Filgueira o fixeron para o Náutico de Narón, e Carlos Fernández e Francisco González para o Marina. En xeral acabáronse unhas boas marcas por parte dos principais nadadores nas diferentes probas nesta primeira competición da tempada na categoría infantil. En breve ratificaránse coa publicación do ranking galego por parte da Federación. E agora imos a Tanarón para repasar a actualidade deportiva destes 2 días de competición. E regresamos á terceira división do noso fútbol para falar, como dicíamos, da cruz desta xornada e, ademais, unha mágoa, porque o Narón Balompé é o novo colista da categoría. O equipo de Estil caeu derrotado en Negreira por 3-0 e non fixe un mal partido, pero de novo fallou ocasións, pese a non ser inferior ao seu rival, terminou sen somar ningún punto. É a sexta derrota consecutiva, como dicimos, o Narón colista con 7 puntos. O Narón Balompé é o novo colista do grupo galego da terceira división. Mala cousa para os azuis, que encaixaron a súa sexta derrota consecutiva, a oitava en 9 partidos. O conxunto de Stili non levanta a cabeza, onde o Negreira caeu por 3-0. Nese cero é onde está o principal problema. En canto a ocasións, non foi inferior, pero os atacantes seguen negados cara ao marco rival, e logo o pagan moi caro. Se frustrante é que non cesen as derrotas, aínda o ve máis como chegan. Narón non é inferior aos contrarios, pero non logra traducilo en tantos, solo 2 nos derradeiros 5 partidos. O transcurso do xogo no García Calvo deixou ver unha igualdade entre Negreira e Narón. Os azuis tiñan o balón, pero os primeiros en pegar foron os locais, que no minuto 12 adiantáronse no marcador. Tocaba remar contra a corrente, e o intentou con todo a escadra naronesa. Diego Chis ou Dieguito protagonizaron algún dos achegamentos máis perigosos que quedaron en nada. Despois do descanso, o guión continuou de igual maneira. No cuarto de hora, cando Negreira aproveitou outra ocasión o contraataque para deixar sentenciado o partido. Duro golpe para o Narón Balompé, que xa non andaba sobrado de fe. No tempo engadido, os locais, xa por inercia, acabarían o terceiro, deixando un marcador excesivamente abultado visto no cesto. Narón non xogou peor, metió